Sí, bons días. Pois mañán, con motivo dos actos de Despordes e da festa do Champiñón, que é domingo, terá lugar un acto que para min é moi importante como vicepresidente da Mancomunidade, e que foi unha idea do noso alcalde Manuel Regos, de celebrar o Día da Mancomunidade de Ordes e invitar ás corporacións, non só os gobernos nin os alcaldes, senón a totalidade das corporacións, incluída a oposición, dos 7 concellos, con motivo dos actos que se van celebrar, que fundamentalmente son a dedicación dunha rúa a cada un dos concellos dos 6, a parte de Ordes que compoñen a Mancomunidade, que está na zona do Paraíso chamada, e tamén pois, a recepción de todas as corporacións na Casa do Concello, e un xantar modesto, porque estamos en crise, efectivamente, a todos os membros das corporacións. Sei que o BNG parecelle isto un despilfarros hubo moitos na Xunta de Galicia cando gobernaron eles, pero a nos parece un acto de confraternidade de todos os concelleiros, repito, tamén cuida a oposición da Mancomunidade. Me sorprende un pouco a postura do portavoz do BNG de Ordes, Gonzalo Castro, cando outro membro destacado, Ramiro Recoso, me comunicou a min personalmente a súa boa aceptación da idea xa fai perto do mes. Non obstante, siguen, desde logo, todos invitados. A comida non é ningún despilfarro, é un acto máis que se fan moitos, e eu espero que asistan, porque é un acto de facer comarca entre todos.